Despois hai que apartar metales, textiles, iso vai aparte. Despois a madeira hai que secala, pero a que estea tratada, que estea pintada ou que teña algún tratamento. Eu digo de poñer no medio a bolsa grande de plásticos, outra para metales e outra para textiles, e desenchendo as pequenas e cando as teñades cheas vanse vaciando e volves ao teu sitio a rematar. Parecevos? Sí. Cada vez que se vacíe, anotas o que vaciastes. Dixen plástico, metal e textiles. E vou poñer unha de outros que é para as colillas ou cousas que non sepades onde están. Iso queda en reserva, vale? E non sabería poñerlo. Arre. Dijo él así mismo, non dijo Nero. Él. Ni miró ni para él, Iván. No sabe ni cómo era. Ya, pero yo sabe ni de qué iba. Que tese que poñer, joder, o forro que leve o brillante para adiante e metete o cinturón no seu sitio. Estos son pequerrichinos. Sí, cuidado. ¿Eso tú tienes que anotar? Sí, después te pregunto el número, vale. que quito los guantes y Vale. os pregunto lo que me echasteis cada uno. A ver, chega vai contar máis. Pero non chega. Cuidado que iso vai as moitas. Aí vai. Vamos dar o golpe aquí. Anda, pues ya. Espera. Bolsas, parecen rastros de bolsas. De bolsas azules máis. Destas grandes, Esto después levantas a vacías, ¿no? Ah, esto es... O sea... Si quieres sacar una de ellos, ¿ya? Estamos na primeira limpeza do proxecto Econoia 5 da convocatoria do 2024. Estamos abordando toda a costa desde o Freixo hasta Barquiña, o que é a costa norte
do Esteiro do Tambre. Nesta limpeza apuntáronse 225 persoas, ainda que a participación foi un poquinho menor. Ahora mismo estamos no set de clasificación, acabando xa, ainda non chegaron todos os residuos, pero estamos acabando. Vemos a cantidade de plásticos que aínda se están a recoller nas nosas costas, neumáticos, trouxeronse os restos de 2 embarcacións, unha de fibra e outra de madeira, e hai tamén cantidade de vidro, espuma e metal recollido. Son Tania, fui coordinadora aquí na zona do Areal desta de Broña, levei un equipo de 18 personas, máis ou menos, o que máis sacamos foron moitísimo microplástico, algo de rede tamén, basicamente microplásticos. Non encontramos tampouco moita colilla, que esperaba encontrar moita, pero eu penso que ha de estar enterrada toda. Non había abundancia de metales, que tamén esperaba que houvese bastante, e vidrio tamén houve pouquinho, sobre todo microplástico, que é o que máis traballo dá ao final. Bueno, pois nesta xornada limpamos o tramo desde a Barquiña de San Cosme hasta o Freixo. Entramos 10 tramos con coordinadores e xente facendo grupos e cada un cos seus para organizar mellor. Para o próximo día, que teremos outra de lixo, pois farémola contra a parte de Noia, desde Ceilán ata La Aboa. Atopamos de novo lixo bastante grande e moito. Eu, por exemplo, fomos o grupo meu, fomos a San Cosme e ali nunha lameira que hai, que queda, vamos a ver, queda en seco poucas veces, pero traballamos ali mariscando, e atopamos roupa, textil, zapatos, plásticos, bolsas de leite, plásticos bastante voluminosos, rodas, madeiras tratadas, cordas de bateas, bastante liso, sí, aínda, bastante liso temos na praia. Fixéronse 10 grupos para repartirse nos lugares de maior lixo, desde o Freixo a Barquiña, e cada grupo levou o seu coordinador. Fixose previamente unha xornada de formación, onde se lles indicou o material que tiñan que levar e cal era o estado da costa. Xa está chegando o camión da recollida final, que é o Servizo Municipal do Concello de Outes, que colabora no que é xa a xestión dos residuos final. Moi importante, unha colaboración totalmente altruista coa Cofradía de Pescadores de Noia, e que axuda a que este proxecto sea completo e colaboren ademais varias entidades.